Neste obradoiro de empleo espero poder adquirir novas experiencias, novos conocimientos e sobre todo poder optar a un puesto de trabajo e también aprender a moverme en un ambiente laboral. Buenos días. Bueno, espero adquirir conocimientos en cuanto a digitalización de documentos antiguos, que por lo que hemos visto es en lo que se va a basar principalmente, de actas, de documentación de cementerios, y me imagino que también será tratar mediante programas y diferentes tipos de ediciones. Bueno, chicos, vamos a ver lo que hacemos hoy. Vosotras dos os ponéis a digitalizar. Si eso, acercaros a ver si nos dan unas carpetitas para digitalizar. Manu y Joel os ponéis a digitalizar las actas en el cuarto oscuro, poneros la bata blanca, los guantes y esas cosas, y vosotros dos pues a corregir las actas y cementerio, ¿vale? Ok, pues venga, va. O obxectivo do Obradoiro é a implantación das TIC nos procesos de xestión documental do Concello de Lugo. Para eso dividiuse o Obradoiro en dúas especialidades, unha especialidade de xestión documental e outra de dixitalización de documentos. En cada especialidade hai 8 alumnos dirixidos por un docente. Os alumnos teñen un perfil de estudios de ESO ou superior, e hai paridade, hai 8 homes e 8 mulleres. Os alumnos están entre os 18 e 30 anos. Bueno, chicos, nos organizamos. Isa, ¿tú con qué estás escribiendo? Vale, Fina y Nacho. Ordenando. Perfecto. Lucía. Kamal. Base de datos. Moi ben, Cris, ti colle unha carpeta nova, vale? E xa empezas a ordenar, foliar e escribir. E cando acabedes vades pasando a Samantha e Ferran, que están facendo a última revisión, vale? E unha vez que se acabe, pasamos ya a digitalización. Escriban escritas a man abaixo, sabes? O obxectivo principal da especialidade de xestión documental e arquivo é a preparación da documentación mediante as tarefas archivísticas que se vai dixitalizar, que é principalmente os expedientes da Oficina Municipal de Cemiterio e os libros de actas municipais dunha parte do século XVIII. Comprenden estas tarefas empezando pola organización e despois a descripción dos expedientes. Para realizar o noso traballo, o primeiro paso que temos que facer é ir recoller a información ao Concello. Nós traballamos ca documentación do Departamento de Estadística da sección de cemiterio, e imos alí, recollemos as carpetas, facemos unha listaxe da documentación que levamos para non perder a trazabilidade dos documentos. 80, vale. Están. Perfecto, Están sí. estos. Da 294 a 286. Pois gracias a esta dixitalización poderemos acceder dunha maneira segura, moito máis cómoda a toda a documentación. Trátase dunha documentación dunha antigüedade, bueno, en moitos casos de máis de 70 anos, que tamén desta maneira pois, quedará máis segura. Unha vez aquí, repartimos as carpetas entre os membros do equipo, organizamos cada carpeta que se corresponde a un dos nichos do cemiterio de San Froilán e clasificamos cada expediente en base ao sistema do cuadro de clasificación municipal. En cambios de titularidade, expedientes de inhumación, de exhumación. E despois introducimos a documentación, o sea, a información que hai en cada carpeta na base de datos que previamente tamén realizamos no Obradoiro. Unha vez revisado por unha parte do noso equipo, pásase aos nosos compañeiros de dixitalización. Unha vez que se rematan esos traballos, a documentación pasa a outra especialidade, que é a de dixitalización de documentos, na que xa se escanea primeiro a documentación, unha vez escaneada, revísase que este todo ben, e se hai que tratar algunha imaxen de forma informática, pois se tratará axustando os parámetros de color, luminosidade. E despois a introducción dos metadatos para identificar a imaxe coa descripción que se fixo previamente. Bueno, pues nosotros nos encargamos de digitalizar los documentos del cementerio, por lo que lo primero que hacemos es pedir los documentos a la clase de al lado, que se encargan de, bueno, aparte de numerarlos, de meterlos a la base de datos y de organizarlos. Una vez que hacen todo eso, viene a nuestra clase y nosotros nos repartimos el trabajo entre tres. Como las carpetas vienen divididas en nichos, nos dividimos cada uno con un nicho. Entonces verificamos que estén bien enumeradas y una vez esté bien, pasamos a digitalizarlas. Cuando acabe, se pasa a los revisores, que mira que esté todo bien digitalizado, ordenado, que las hojas estén del derecho, y una vez hecho todo eso, se pasa a JPG y se le introducen los metadatos. Los que estamos en el aula de escaneado, nos ponemos los guantes, una bata y trabajamos con las actas del siglo XVIII. Y con una mesa de digitalizado y una cámara para hacer las fotos. Buah, creo que vi algo parecido a lo del otro día que leyeras tú aquí, tío. ¿Te acuerdas lo de la peste esta, que no sé en qué año fuera? Lo de la peste, que debió ser de la peste negra. Sí, que leí algo parecido. Aparte creo que el libro es del mismo año y todo, ¿sabes? Sí, el año 1000. Aquí pone, por ejemplo, 1758. Una vez escaneada el acta, llevamos la tarjeta con las fotos al aula, donde mi compañero se encarga de recortar y matizar las fotos. Una vez exportadas las fotos, les metemos los correspondientes metadatos. Y una vez metidos los metadatos, las exportamos en tres formatos: JPG, TIFF y miniatura. Una vez hecho esto, hacemos un PDF final con todas las fotos del acta. Bueno, en realidade o obxectivo que se persigue é dobre. Por unha parte, dar oportunidade laboral, de formarse a xente menor de 25 ou 30 anos, neste caso en temas de dixitalización. Por outra parte, que para o Concello se realice tamén un traballo importante, pois dixitalizando expedientes e documentos que sen estes obradoiros non se poderían abarcar no volumen e incluso na calidade técnica coa que se está facendo aquí. Sí, otra cosa, otro aviso. Mañana vamos Jaime y yo al histórico a llevar las actas que acabaste de hacer. Vamos los dos. ¿Y el cementerio? Y el cementerio vamos el lunes a las 12. Vamos a hacer la visita. Fijo. Lo cambiamos porque el viernes va a llover. Lunes 12. Y el lunes en principio da mejor tiempo. El lunes más trabajo, por si quieres entrenar algo. El objetivo es, evidentemente, apoyar desde el punto de vista de empleo y la inserción laboral a los jóvenes, dotarlos de herramientas y de conocimientos para que tengan una mayor inserción laboral al mercado de trabajo y que puedan de alguna manera desarrollar su vida y su proyecto de vida aquí en Lugo. Bueno, creo que sempre é unha oportunidade que ademais traballa sempre en dúas vertientes. Primeiro, buscar a capacitación dos xóvenes para darlles unha oportunidade de inserción no mundo laboral, que é fundamental para reter o talento, para que estes xóvenes non teñan a obligación de terse que ir a outros lugares a buscar unha oportunidade laboral e, polo tanto, desde un punto de vista egoísta, o que estamos é retendo pois ese talento na nosa cidade para que realicen o seu proxecto de vida aquí. Isto sempre é unha oportunidade importante porque sempre contamos pois con mellor profesorado, monitores, directores, para que poidan ter a mellor capacitación e que despois se lle abran portas no mercado laboral, buscando ademais aqueles lugares donde hai un nicho de emprego real, moi vinculado sempre coas novas tecnoloxías, porque entendemos que a vía e o camiño das novas tecnoloxías sempre é unha oportunidade laboral importante. Bueno, pues aprendimos unas cuantas cosas, a manejar bases de datos con programas informáticos, aprendimos a funcionar un poquillo dentro del mundo de la archivística. También trabajamos en equipo, que éramos un grupo grande y teníamos que coordinarnos entre todos para sacar el trabajo adelante. Y bueno, ha sido una experiencia gratificante y a ver si se puede aplicar en el mundo laboral ahora. Gracias a este obradoiro puiden ver de forma práctica como se desenvolve o departamento de Estadística coa sección de cementerio, que sempre pensamos que é algo que non vai ser útil, pero en algún momento da nosa vida precisamos. Sobre todo hemos adquirido experiencia para trabajar en un entorno más profesional, aprender a trabajar con compañeros. Al principio del obradoiro también hemos adquirido conocimientos de fotografía y saber cómo editar esas fotografías con programas como Photoshop, Lightroom, etcétera. También hemos aprendido a escanear fotos mediante escáneres y con un atril para cámaras. Hemos adquirido bastante experiencia en lo que gira todo en torno a esto, pero lo más importante es que nos pagan a fin de mes. Y guay.